Ola, amigas e amigos do proxecto Indíxeno, desde a Fundación Museo Novo Neira queremos compartir 7 boas prácticas que desenvolvemos ca nosa población local. En primeiro lugar, o que facemos é todas as actividades que facemos de pago os nosos veciños, a xente que reside no noso municipio, acceden a elas de forma gratuita. Tamén as visitas que desenvolvemos durante todo o ano na Casa Museo son visitas guiadas e son gratuitas para non só a xente do noso municipio, sino toda a xente da nosa provincia. Desenvolvemos un arquivo da memoria das mulleres do Courel, no que recollemos a través de entrevistas a memoria das mulleres de diferentes xeracións, elas entrevistanse unhas ás outras, e recollemos información moi valiosa de toda a súa memoria de vida cotián, tanto no espazo público como no espazo privado. Consideramos que o tratamento non ten que ser exclusivamente como un repositorio pechado, senón que ten que ser un arquivo vivo, e para iso pois facilitamos que investigadoras e creadoras poidan ter acceso a esas entrevistas e construir novos documentos ca información que facilitan. Tamén desenvolvemos un ciclo todos os veráns que titulamos Lecturas Habitadas, un ciclo de lecturas de biblioterapia con mulleres que xuntamos a mulleres tamén de diferentes xeracións. O obxectivo do ciclo, que vai pola segunda edición, é o fomento da capacidade creadora, o empoderamento feminino e tamén a capacitación laboral. Estaba nun principio asociado a un proxecto que se chamaba Book Power, que estaba vencellado tamén a outros colectivos, noutros espacios moi diferentes ao do noso espacio rural, e nos adaptámoslo. A nosa Casa Museo é un centro formativo para a población de todo o Courel. O que favorecemos é a implicación dos profesores das escolas da zona e de profesionais de toda a zona para que participen en diferentes proxectos Erasmus Plus e posibilitar unha formación ao longo de toda a vida da poboación da nosa serra. Casi toda a poboación da nosa serra entende que o centro que a Casa Museo Xio Novo Neira facilita formación para toda a poboación da Serra do Courel dunha forma continua e estendida no calendario. Nos no staff da Fundación, os nosos traballadores, intentamos que sempre sexan poboación local para posibilitar a fixación de poboación local nunha zona moi despoboada como é a nosa serra, e en todas as actividades e eventos, por exemplo, como o festival que temos no verán ou cando organizamos viaxes vencellados a proxectos ou congresos, tamén de ámbito normalmente formativo, priorizamos o traballo cos proveedores locales. Para pechar, o último que queremos compartir é que o noso espazo para os nosos veciños non simplemente é un espazo de acceso á cultura, senón é un lugar onde eles, cando hai un problema, van a topar apoio, acompañamento, e vaiselles facilitar todos os recursos que nos posuímos no noso centro para facer fronte a calquera necesidade de urxencia administrativa ou de urxencia social. Saben que sempre poden contar con nós para organizarse, autoorganizarse, crear redes en relación a todas as necesidades que poden xurdir tanto na actualidade como no futuro.